Ben, e ademais, con estas medidas que se están tomando, se está incumplindo das poucas competencias que tiñamos, que era da planificación da sanidade pública. Se están, desde o Estado español, se están tomando normas que rompen esos criterios de planificación. E con unha cousa que é importante, a planificación da sanidade pública aquí non é igual que en outros sitios. Aquí temos a dispersión da poboación, temos cidades grandes, pero temos vilas pequenas a distancia dos grandes hospitais que necesitan recursos. Logo comentarei, pero na atención primaria en Galiza é especialmente importante para manter o territorio. Si desmontamos os centros de saúde, os consultorios pequeniños dos povos, claro, a xente acabará marchando. Porque se non hai médico, e non hai servizos, e non hai asistencia, estamos contribuindo a desmontar o noso propio territorio. Por lo tanto, aquí manter unha rede de atención primaria que é máis caro, é certo, pero contribuye á equidade, contribuye a que esas persoas que viven aí teñan tamén posibilidade de ter un médico e de ter un servicio sanitario digno. Pois están tomando medidas en contra de eso, en contra de centralizar todo. Por qué? Porque centralizando incrementan o negocio das empresas privadas e os povos pequenos non interesan, o que interesan son os grandes centros. Ben, ademais de todo isto, se cambian as condicións laborais dos que traballamos na sanidade. Se cambian porque se disminuye o personal. Sabedes que se está disminuindo o personal da sanidade pública con unha cousa que se chama tasa de reposición do 10%, que quere decir que de cada 100 persoas que se xubilan só cubren a 10. Claro, a conselleira di, non hai problema, hai que facer máis con menos, pero todas e todos sabedes que, claro, non podemos facer máis con menos. Si vides a unha consulta a un centro de saúde e faltan 2 médicos, os que están terán que ver os seus pacientes máis esos. Por lo tanto, acabarán vendo os seus pacientes, pero as condicións nas que se ven non é a mesma. Se perde calidade na asistencia, hai máis listas de espera, por lo tanto a xente vai máis a urxencias. En fin, non se pode facer o mismo con menos profesionais. E non só eso, sino que se están precarizando as condicións de traballo. Estamos traballando en peores condicións. Claro, se eso non repercutira na asistencia sanitaria, non sería un problema, pero é que precarizar as condicións de traballo dos que traballamos na sanidade pública repercute claramente na saúde da cidadanía. Claro, se temos menos personal de enfermería nunha planta dun hospital para atender a alguén que operaron e que está ali ingresado, hai unha cousa fundamental nos hospitais, que é unha cousa que se chama continuidade de cuidados, que fai fundamentalmente os profesionais de enfermería. Se temos menos profesionais, vai haber máis complicacións, máis infeccións, máis úlceras. E todo eso necesita novos tratamentos, provoca reingresos, é dicir, os pacientes o pasan peor e pola contra se encarece máis o servizo. Por lo tanto, recortar e precarizar as condicións de traballo do personal da sanidade afecta claramente tamén a saúde da cidadanía. E logo se privatiza a xestión. Se privatiza a xestión das áreas sanitarias, dos hospitais. Se pretendía tamén privatizar a xestión dos centros de saúde. Os novos centros de saúde se iban a facer con un modelo privatizado, digo se iban porque agora xa non sabemos nin siquiera se van a facer. E todo isto se está privatizando. E que consecuencias ten que se privatice todo isto? Pois que se abandonan esos valores fundamentais da sanidade. Deixa de ser universal, equitativa, gratuita no momento da prestación, se perde ese carácter redistributivo, todo isto desaparece. Se incrementa a irracionalidade e a desigualdade sanitaria. Se limita a colaboración entre niveis e centros. Agora falan de que ten que haber competencia entre os centros sanitarios. Competencia entre un hospital e outro, competencia entre centros de saúde, cando o que ten que haber de verdade é colaboración. A sanidade, o seu elemento fundamental é o coñecemento. O que hai que facer é transmitir o coñecemento para que todo o mundo se beneficie do coñecemento, e iso será valor engadido, efecto multiplicador. E agora nos falan de que hai que facer competencia. Ben, se impide a planificación sanitaria, se aumenta o gasto, porque todas estas medidas privatizadoras incrementan o gasto sanitario, porque vai haber empresas que unha parte deses cartos que gastamos en sanidade o van a levar en forma de beneficios. A empresa do novo Hospital de Vigo lle garantían cando menos un 8% de beneficios das inversións que realizaba.
Polo tanto, ese 8% xa non vai para a nosa saúde, xa vai para os beneficios da empresa. Se incrementa o gasto burocrático e se marxina a atención primaria. Se marxina a atención primaria, que, claro, son de primaria e iso é que me parece casi o peor de todo isto. E por que digo isto? Porque a atención primaria se convirte nada máis que por donde o paciente ten que pasar para que lle demos un papel para ir ao hospital. Había unha cousa que se chamaba Plan de Mellora da Atención Primaria, que incrementou os recursos dos centros de saúde e tiña planificado facer moitos máis centros de saúde, que o que pretendía era que os de primaria pudéramos resolver a maioría dos problemas que viñan aos centros de saúde, que só tuvera que ir ao hospital o que non se pudera resolver en primaria. Unha atención primaria con recursos, con tempo, con material, con profesionais, poderíamos resolver máis do 80% dos problemas. E o que non puderamos resolver o mandaríamos en millores condicións ao hospital. O primeiro que fixo o Partido Popular foi cargarse o Plan de Mellora da Atención Primaria. E por qué? Porque a atención primaria fai tamén outra cousa que só se fai en atención primaria, que é un elemento que debería ser fundamental da sanidade pública, que é a promoción da saúde e a prevención da enfermedade, que debería de facerse máis en atención primaria porque non temos moito tempo para atender a demanda, pois menos todavía para facer estas cousas, pero é o que teríamos que facer, a promoción da saúde e a prevención da enfermedade. E claro, no contexto no que estamos, neste marco de privatización, eso non interesa, porque o que interesa é a enfermedade, porque a enfermedade é o que dá cartos. Entón, por eso se marxina a atención primaria. Están recortando recursos en atención primaria, están baixando a plantilla, nos están dificultando o acceso a tecnoloxía. Todo eso está a pasar. Por qué? Porque o que interesa é a atención hospitalizada, a atención hospitalaria. E ademais o peor da medicina especializada, se potencia o peor, que utiliza de xeito intensivo e moitas veces innecesario alta tecnoloxía. E por qué? Porque hai este afán de uso da alta tecnoloxía, porque é o que lle deixa máis beneficios ás empresas privadas. Temos que saber que o máis importante na sanidade non é a tecnoloxía, é o coñecemento dos profesionais. A tecnoloxía é un recurso. A tecnoloxía é un recurso, pero é o que máis valor engadido lle deixa ás empresas. Nas sanidades privatizadas se fan moitas máis resonancias que nas sanidades públicas que non teñen ánimo de lucro. Hai exemplos no Estado español de que, por exemplo, na Comunidade Valenciana, que ten privatizada toda a radioloxía, se fan moitas máis tacs e resonancias que noutras comunidades que non teñen privatizados os servicios de radioloxía. Por qué? Porque hai unha empresa que vai a gañar cartos con cada tac e con cada resonancia. Ben, entón, esa marxinación da atención primaria acabaremos pagándoa, porque se debilitamos a atención primaria, que é a máis próxima á cidadanía, pois teremos peor asistencia, de peor calidade, máis listas de espera nos hospitais, porque estarán facendo cousas que se terían que facer en primaria. E logo, claro, unha vez máis, se reduce ca privatización, se reduce e se precarizan as condicións de traballo. Puxen isto aquí que son os recursos sanitarios que tedes aquí, é o voso centro de saúde. Bueno, tedes un recurso que é o consultorio na Casa do Mar, onde hai fisioterapeuta, odontólogo e higienista, e logo tedes un centro de saúde con 8 médicos de familia, con 2 pediatras, con 9 enfermeiras e enfermeiros, con auxiliares de enfermería, 3 administrativos, en fin. Aquí hai un recurso de atención primaria con capacidade de dar unha certa resposta, pero temos un problema, que traballa unhas horas o día, e donde está realmente o problema é na atención ás urxencias. Sabedes seguro que todas e todos que se están recollendo sinaturas pedindo pois unha dotación máis racional para un servicio de urxencias que está a unha hora do hospital de referencia, con un profesional médico, outro de enfermería e un celador de presencia física os días da semana, que ten algún reforzo nos fines de semana, pero que se ese profesional está indo a calquer sitio, a calquer domicilio, porque así temos unha poboación cada vez máis maior que está na súa casa e que necesita atención nos domicilios tamén, e que non pode vir aos centros. Se está atendendo unha persona e acude alguén ao PAC, se vai a encontrar con que non hai profesionais sanitarios para atendelo. Entón, isto é consecuencia dese recorte do plan de mellora, é consecuencia de apostar pola privatización da sanidade e é consecuencia de descapitalizar a atención primaria. Isto que estades vivindo aquí é unha consecuencia de eso.
e isto que fomenta é a inequidade. Un sistema sanitario público tería que garantir que houbera unha resposta eficiente a calquera ausencia que se produce en calquera sitio do país, e iso aquí pois non ocorre. En resumen, e para rematar, coa sanidade pública, até agora, se estábamos enfermos, tiñamos un problema de saúde. A partir de agora, cos copagos, recortes e privatizacións, cando estemos enfermos, vamos a ter dous problemas, un de saúde e outro económico, porque vamos a ter que pagar por unha parte dos servicios sanitarios, e haberá xente que poda facelo e outra que non, e se van a crear dúas sanidades, unha para os que teñen cartos e outra para os que non. E nada máis, moitas gracias. Esta é a miña consulta no Centro de Saúde Nicolás Peña. Gracias.